Javi, ¿cómo se presenta el último puto día? Bueno, ¿con ganas de llegar o qué? No sabes cuántas, tío. Es que cuando llegue a ser el hombre más feliz de la tierra. 1, 2, 3... Bueno, hoy, si Dios quiere, llegamos a Santiago y quemamos las bicis. Galicia docemente está hollando mar, en vales e montañas e terras para labrar, en portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai, velliña soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Está hollando mar, en vales e montañas e terras para labrar, en portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai, velliña soñadora. Na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Hai outra Galicia que vai no sentimento. Bueno, llegando a Santiago por fin, queda unos kilómetros, pero bueno, queda menos. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Bueno, y al fondo... Estas a ver si llegas a las 1500, no, bueno, las pasas, te sobran. ¡Bah! 1500, ¿dónde van? Santiago de Compostela. Busca la capilla aquella. No tenía cámara de fotos la primera vez que hicimos camino, ¿no? No, tío. Por eso te caía bien. Javi, que ya soy de Santiago. Mira, te digo lo que dijo del Bosque.
Es buen tío, pero es un poco pesado. Clavado. Está hablando, después que está hablando de ti, no está hablando de Maradona. Gracias. No, de Perú. ¿De a poco? A Galicia, en ti tes que atopala. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Galicia docemente está ollando o mar, en valles e montañas e terras para labrar, en portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai velliña soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se busca... Bueno, llegamos. It's over. Toma ya. Toma ya. Vamos. Por 30, Galicia docemente está ollando o mar, en valles e montañas e terras para labrar, en portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos.